Adapta é unha asociación sen ánimo de lucro que pretende asesorar, informar e xestionar o colectivo de persoas con discapacidade. Ubicada en Ponteareas, creouse no 2003 polas propias familias dos afectados para cubrir as carencias que atopaban. Os obxectivos que se propuxeron nese momento foi facer actividades de tipo terapéutico e de ocio. E nos ahora mismo ampliamos un pouquiño máis a oferta, dedicámonos a facer actividades de ocio, de saúde, pero tamén actividades formativas, porque vemos que hai unha necesidade de dar resposta de formación ás persoas con discapacidade. Para axudar as persoas con discapacidade da zona, a Asociación Adapta desenvolve múltiples programas e actividades dirixidos á atención deste colectivo. Ahora mismo estamos levando a cabo un programa de natación terapéutica, un día a semana. Estamos co programa de fisioterapia, que se realiza 2 veces a semana. E temos varias actividades formativas. Unha é de informática á carta, que vai un pouco dirixida ás necesidades específicas, o sea, non hai un programa, senón que, dependendo das capacidades de cada un, se van propoñendo uns obxectivos. E tamén temos un taller de horticultura que, bueno, naceu por unha subvención que solicitamos e a través desa subvención decidimos manter a actividade. Nos presenciamos unha sesión de fisioterapia das que ofrece esta asociación, mais outras iniciativas deportivas, culturais, educativas e de lecer completan unha oferta que cobre múltiples ámbitos. Tamén temos unha de educación de adultos, o sea, os obxectivos en inicio eran preparar a xente para sacar o graduado en ESO, pero bueno, despois adaptámonos un pouco ás necesidades da xente, non só para o graduado en ESO, sino para calquer outro tipo de formación. Trabajamos todos los ámbitos, tanto las asociaciones como Kogami, Adapta, como nosotros con el propio taller ocupacional. Trabajamos el desarrollo a nivel intelectual, cognitivo, pero también a nivel social, habilidades a través de talleres, a través de inserción social con prácticas o talleres como compras reales, ¿no?, en el pueblo. Tenemos en marcha talleres como horticultura, fisioterapia, un pouco todo. O Concello de Ponteareas sempre se amosou comprometido coa discapacidade, realizando convenios de colaboración con asociacións como Adapta. También tenemos abierto otros convenios muy recientemente, que es con la Asociación Down Vigo, y todo con una pretensión de colaboración, de facilitar tanto las instalaciones del Concello de Ponteareas, así como facilitarles convenio de prácticas, a lo mejor no remuneradas en estos momentos, prácticas laborales o talleres. También nosotros a nivel concello estamos trabajando con un taller, un obradoiro ocupacional de discapacitados. O obxectivo fundamental de Adapta é respostar ás necesidades que poidan ter as persoas con discapacidade. Por iso, sempre está aberta ao que precise este colectivo, escoitando os seus intereses e atendendo ás súas demandas. Os usuarios que máis demandan ahora mismo é formación de cara ao emprego, por a situación que estamos atravesando é o que máis demandan, porque se todos nos vemos afectados a nivel laboral, o grupo de persoas con discapacidades está moito máis afectado, entón un pouco é o que máis demandan, o sea, poder facer cursos que lles permitan acceder a un posto de traballo. El principal objetivo es la inserción laboral, ¿no? Porque como bien digo muchas veces, ya es difícil y en estos tiempos más la inserción laboral para cualquier persona, pero para una persona con una discapacidad es todavía mucho más difícil. Despois, hai outro grupo que xa son persoas con discapacidade máis severas que demandan moito tratamentos de fisioterapia, de piscina, a nivel saúde. As actividades de ocio tamén son moi demandadas, porque, é máis complicado poder ter un ocio saudable para unha persoa con discapacidade que para outra que non a ten. O sea, basicamente por as barreras arquitectónicas coas que se atopan.
Ademais da oferta de actividades, Adapta realiza tamén unha importante labor de asesoramento, achegando información sobre a discapacidade a todo aquel que a poida precisar. A parte de todo iso, queremos ser tamén un punto de referencia para as persoas con discapacidade a nivel de información, é dicir, pois, que sepan que hai aquí unha entidade que está traballando co colectivo das persoas con discapacidade e que se teñen calquera dúbida, calquer pregunta, calquer cousa, que poidan dirixirse a nós. Pero como sempre existen complicacións, a Asociación Adapta está a pasar agora por unha difícil situación económica, a que ten que facerlle fronte para poder seguir adiante co seu traballo. Estamos acordando malos tiempos porque las entidades hacen muchos recortes, entonces para tirar para adelante nos cuesta un poco porque hai pouco presupuesto, ¿no? Pouco dinero, que é o que hace funcionar todo isto. Mencionar que detrás nosa está COGAMI, que é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, que gracias a eles estamos facendo este traballo, ¿no? Porque nos están respaldando, dando resposta a que as necesidades que nós non podemos cubrir como pequena entidade que somos. E tamén o Concello que nos está permitindo utilizar estas instalacións. Desde siempre el Concello de Ponteareas ha tenido una especial sensibilidad pues, con todas las asociaciones que trabajan con colectivos pues, con alguna discapacidad o necesidad específica y en este caso, pues, como no con COGAMI, que ya desde el año 2010 estamos en colaboración con ellos y con Adata, que ya es una asociación pues, del propio Concello. Para sair adiante co seu traballo, Adapta precisa agora máis que nunca a axuda de todos, mais non por iso deixará de loitar con ilusión, porque atender ás persoas con discapacidade segue a ser a súa misión. Estamos pasando una mala racha, pero y somos por encima nuevos en el arte, pues tenemos que luchar y queremos que la gente nos ayude porque es bueno para todos. El que tiene algún problema sabe que puede venir aquí. Y hombre, no se va a poner nuevo, ¿no? Aquí no se pone nuevo nadie, pero tenemos que ir funcionando así a pasos muy lentos.